Boa tarde, este vídeo é para aclarar máis que nada a raíz das declaracións que se fixeron por parte do alcalde Manuel Varela sobre o pleno celebrado luns e é simplesmente aclarar unha serie de cuestións que nos parecen necesarias despois de que se faga un exercicio de cinismo, por decirlo de alguna maneira, onde, aínda por riba de incumplir a lei, se intentan descargar as responsabilidades derivadas das propias actuacións pois na oposición, non? O artigo 134 e os seguintes do ROF, do Regulamento de Organización das Entidades Locais, establece claramente que é necesario que todos os asuntos que pasen as sesións ordinarias nos concellos de máis de 5.000 habitantes sexan ditaminadas por as comisións informativas. E o alcalde de Chantada o que fixo no pleno ordinario de maio foi non convocar as comisións informativas. Por tanto, cando comeza o pleno, despois da aprobación da acta, o propio alcalde propón que se faga un apaño para darlle cobertura legal que suporía votar como se esas mocións foran asuntos de urxencia, para que esas mocións foron entregadas por nós desde por Chantada en tempo e forma e, por tanto, estaban incluídas como puntos na orde do día diferenciados e non procedería a súa inclusión como asuntos de urxencia porque non eran mocións de urxencia. Eso o que se estaba facendo era buscando unha cobertura legal, xa digo, a un acto irregular por parte do propio alcalde e que na propia convocatoria da orde do día a secretaria municipal fai constar que non se gardou o precepto establecido, que a consecuencia que ten é que afecta a formación da vontade dos órganos do goberno, e se se afecta a formación da vontade dos órganos do goberno, a lei estipula no artigo 47 e da lei 39/2015 do procedimento administrativo común que son nulos de pleno dereito aqueles actos dictados prescindindo total e absolutamente do procedimento legalmente establecido ou das normas que conteñen as regras esenciais para a formación da vontade dos órganos colexiados. Por tanto, estaríamos incluindo neste punto a convocatoria do pleno ordinario de maio e, en consecuencia, faremos un recurso de reposición porque entendemos que hai unha mala interpretación do que quere decir unha maioría absoluta nun Estado democrático. Nun Estado democrático unha maioría absoluta non é equivalente a que un poda facer e desfacer o que queira. Entón, nese sentido, imos facer un recurso de reposición que se presenta ante o Concello de Chantada e sería absolutamente lamentável ter que acudir a un tribunal para conseguir que un dereito fundamental contemplado na Constitución española, como é o dereito á participación dos concelleiros a presentar, a debater, a facer preguntas, etc., teña que ser resolvido por esta vía e non por a vía do sentido común, que é facer as cousas ben. Non é culpa de por Chantada que o alcalde convoca un pleno sabendo cando ten que convocalo sin facer a comisión informativa. Non é culpa de por Chantada que a comezo da legislatura inta usar a súa maioría absoluta para poñer os plenos os luns ás 8 da tarde. Entón, agora que non lle boten culpa a nadie. Non é culpa de por Chantada que un goberno con maioría absoluta e dúas dedicacións exclusivas non sexa capaz de ter os orzamentos realizados aínda en mediados de maio de 2017, cando teñen que estar feitos en outubro do ano anterior, ou seja, terían que estar feitos en outubro de 2016, e non andar ainda agora con isto. Ainda por riba, o único que se transmitiu destes orzamentos son 6 follas incompletas, que está moi distante diso de ser un orzamento, non? Entón é improvisación completa, e tampouco, supoño que tampouco será culpa nosa que teñamos, desde o Concello de Chantada teña ainda, por volta de 900.000 euros en diversas facturas sin abonar, non? Moitas tamén por non seguir o procedimento polo abuso da lei de contratos no sector público, por abuso do contrato menor, fraccionamento, etc. Tampouco a culpa de por Chantada que haxa 70 reparos no quimos de 2017 da interventora municipal. Entón creo que basta xa de excusas, basta de andar inculpando, basta de cando non son supostas herencias recibidas non sei que, agora que hai maioría absoluta e hai dúas dedicacións, pois xa non sei que excusas porán, non? Entón, que deixen de poñer máis excusas, que se poñan a traballar e que lle expliquen á cidadanía por que no pleno de marzo usaron as comisións informativas para deitar abaixo unha moción nosa que supoñía cobrar as eléctricas mentres que aplican un catastrazo ao pé da letra e por que no pleno de maio usan outro tipo de triquiñuelas e o incumprimento da lei para
deitar abaixo 4 mocións de por chantada. Unha, como xa dixemos aquí, para crear un plan comarcal de compostaxe, outra para facer ou pedir que se faga un estudio do impacto do cancro na nosa comarca e de formulación de alternativas e tamén de aspectos que se poderían facer desde o propio Concello, outra para desenvolver un estudo sobre as responsabilidades que se están derivando da xestión económica no Concello de Chantada, que creemos que está sendo desastrosa, e finalmente unha para aprobar un protocolo sobre a aplicación dos fitosanitarios, que tamén cada vez é un problema crecente que preocupa máis cidadáns. Entón, creemos que, por favor, seriedade, non faltar ás palabras, non mentir, non facer exercicios de cinismo e, se se incumpliu a lei o que está establecido na lei, non intentar derivar ainda por riba responsabilidades en terceiros. Foi un esperpento o que aconteceu o pasado luns que sitúa, bueno, que enrarece o ambiente e hai moito tempo que o pleno de Chantada foi totalmente baleirado. Hai que recordar que levamos máis de medio ano sen que o goberno municipal traia ningunha proposta que saia adiante en sesión plenaria a pesar de ter maioría absoluta, excepto o levantamento de reparos da intervención e o recoñecemento extrajudicial de crédito para dotar de crédito facturas que non foron abonadas cando tiñan que ser abonadas na súa correspondente anualidade ou que foron apagadas e moitas delas concedida sin un procedimento aberto de contratación ou unha licitación pública e sin consignación orzamentaria suficiente. Esta é a realidade do Concello de Chantada e isto é precisamente para o que viñemos e para o que estamos no pleno municipal, para denunciar as irregularidades e para defender os intereses daquelas persoas que confiaron en nós e das que esperamos que confíen en nós nas vindeiras eleccións. Moitas grazas.